variña que flota. Ola amigos, antes de máis nada, procedemos a magnetizar as mans tal e como vedes. Unha vez que conseguimos que as nosas mans xexan como auténticos imáns, collemos con calquera das dúas a variña polo medio e comezamos a abrir a man lentamente. Seguro que algúns pensades que é o polgar o que está a suxeitar a variña, pois vede que non. Extendemos tamén o polgar e movemos os dedos todos deixando ben as claras que non hai nada que manteña xuntas a man e a variña agás a nosa forza magnética. O que precisamos para facer o truco é unha variña coma esta ou mesmo un lápiz coma este. Ben, pois para facer o truco contamos únicamente coas nosas mans baleiras e a variña. Prendemos a variña cunha man, así, e coa outra collemos o pulso da man que agarra a variña, pero deixando o dedo índice extendido co fin de que cando abramos a man soltando a vara, esta non caia. Unha vez feito o truco, pechade a man, retirade a outra man do pulso e dades por finalizado o truco.